Nós somos Ángela, Jon, Sara e Rita e faltanos o primordial, a primeira vez que xogamos sin ti, Iago, pero estamos aquí para falar un pouco de todo o evento, das nosas primeiras veces de videoxogos. Primeiras veces. As primeiras veces. Let's go. Estábamos pensando que é a primeira vez que facemos isto desgobernaos. Sí, sí. Sin o jefe, que é Iago Gordillo. Jefe. Anarquía, como se suele Sen o decir. Iago. De feito, estamos descubrindo que temos pernas, porque Oye, nunca coincidíramos. Bien. Sí, sí. É espectacular. Pernil, E se fago así, podo tocar unos. É verdad. É a primeira vez que vemos a Rita en persoa. É verdad. É verdad. Ole. É É de verdade. En contrapartida, non veño con efectos visuales, hoxe non me van salir globos, nin confeti, nin nada, desafortunadamente, non me acordei de traer a miña escopeta de confeti, así que aquí estamos. Bueno. Pois sí, primeiras veces. Tamén a primeira entrega do Pixel a feira, así que primeiras veces para todos, eu penso. Todo para todo. Que vos está parecendo a feira? Fatal. Houve un concerto, menos unha rapaza que cantou pola mañá, o resto todo ben. Como que non? Eu sei de boa tinta que houve dos que cantaron a canción de Pokémon como si fora a morrer Pero ao día seguinte. a tope. Non sei quenes eran, pero, bueno, unhas persoas. Sí, sí. Non sei, para que neste evento, este podcast, que non nos saiba, houve un concerto antes de comer, de Tía Violí Gaming and Friends, e os Friends foron aquí Dona Rita, que cantou, cunha voz melodiosa que ten, que me sorprendeu, porque non sabía que cantaba. E tamén o noso xefe, e non obstante amigo Iago Gordillo, tocou o saxo, a canción de Sonic, unha maravilla de concerto. Pois E sí, bueno, sí. e Jon e Sara aos coros. Eso, Obvio, Sara, obvio. os coros. Sí, sempre a retaguardia, pero facendo ruido, como nos sabemos. Home, é outra cousa non, pero molestar. Iso é. E bueno, imos ter un montón de cousas interesantes hoxe, non sei se por aí tedes algunha cousa en mente, pero hai bueno, torneos de videoxogos, vai haber a entrega de premios do videoxogo galego hoxe ás 6, se non me equivoco. Xusto despois de nós vai unha charla do barroquista na que vai falar da historia nos Assassin's Creed. Temos un lote de cousas Co que sempre interesantes. temos moita turra tamén. A pedra da balar. Efectivamente. Teño unha dúbida, isto de Improgamer, que ven sendo? Improgamer, Que vai haber mañán imos estar Lucía Veiga, Marita Martínez e máis eu facendo improvisación teatral un pouco pois tematizada no mundo do videoxogo. Non sei se coñecedes un pouco a improvisación teatral, eu recomendo vos vir. Polo menos ímonos rir, nós imos sufrir un pouco máis que vos, pero ímolo pasar moi ben. Tirando pa diante. Tirando pa diante. Tamén vexo por aquí polo público, está Armesto, que vai dar unha charla sobre modelado 3D, está tamén Lilium, que vai facer un trivial, está tamén Eva Farto, que vai facer un trivial musical, que vai por a música do Dragon Quest, dixeches, non? Eso dilo para ter un punto asegurado, polo menos. Home, quero gañar. Como gañei, por certo, teño que dicilo, no Tetris, no campeonato do Tetris, durante 5 minutiños, fun o número 1 porque fun o primeiro que xogou, entón durante Bravo. aproximadamente 5 minutos fun o primeiro aí na clasificación. Sempre- Despois xa comezou a vir xente que di de último, Sempre pero iso hai non unha importa. primeira vez para- O que importa é que teño unha foto que acredita que eu fun o número 1. Ole, sabe ben a fama, Tamén Home. había un primeira persona que probou a cicuta, e máis... Ui. Pero bueno, Ide, todo bien, todo correcto. Temos que facer proselitismo das redes sociais de Claro, Recuncho. Redes sociais de Recuncho Gamer. Temos Instagram, Instagram, Instagram. temos YouTube, que estamos todos aí dando a YouTube, turra todas as semanas. youtube.com/recunchogamer. Temos Twitch. Temos Twitch, twitch.tv/recunchogamer tamén. Sempre é Recuncho Gamer, é moi fácil. doado. Todo Eu creo que xunto, eso sí, sen ningún buscas en tipo Google de carácter extraño. Temos TikTok, se non sodes da miña xeración, tamén o hai. Temos TikTok. Temos Blue Sky, que non sei nin o que é. Pero Temos temos. Sky. Era o primo segundo de Twitter. Temos X Twitter, X. artista anteriormente Sí. conocido. A rede, sí, deste que ten Temos- espasmos no brazo, sí. E temos unha web. E temos unha páxina web Temos unha nova páxina que é web. moi chula, que é recunchogamer.gal, obviamente. E temos Patreon. E temos Patreon. Lembrade
sede Patreon e non sexades Patreoff. Por favor. O sea, este Pensaba día que ia ten ser a sentido primeira só vez para que que non Jon ias faga a este mencionar. chiste. Non podía empezar mellor a No. empresa. Gracias por tanto. Gracias. Xa Iván. podemos empezar. De nada. Exacto, ahora xa estamos. Bueno, imos falar das nosas primeiras veces relacionadas co mundo do videoxogo. Ah, sí? Sí. Ai, pensei que era outra cousa. Eu, Ángela e a imprecisión, non? Como a sempre, se non me coñecedes, esa son eu. A miña primeira vez que vin un videoxogo, non lembro que consola era, pero era, podemos poñer o primeiro vídeo, era un xogo que tiña só 4 elementos, 2 paus, unha rede, unha bola e un marcador. Non había máis nada. Isto era unha consola, graficazos. E unha banda sonora espectacular. Os gráficos que fan o que teñen que facer son gráficos vos. Isto foi a miña aboa, que foi o fallado e sacou unha consola que era de meu tío, que fora mercar a Canarias nos anos 70. Que consola era? Non sabemos, porque este xogo ten historia. Bueno, pois este xogo era o Pong, que imos comezar dicindo que era un xogo de Atari, non? Este xogo lanzou no Atari a finais dos 72, diseñou un home chamado Al Alcorn, o que lle encargaran facer este xogo como adestramento. A idea que tiña Atari era facer un xogo de carreiras, pensaron que era como moi complexo e comezaron pois por facer este xogo. Despois revelaremos un secreto que tiña este home. O tema é que o punto clave deste gameplay era que esas barriñas, esas raquetas, estaban divididas en 5 seccións. Mira, a azafata, 5 seccións. A sección central facía que a bola rebotara recto. As dúas seccións intermedias facía que tivera un lixeiro ángulo e nos extremos a bola rebotaba un 45 grados, non? Con este xogo, ademais, a bola cada vez que rebotaba gañaba aceleración e isto facía pois que o gameplay fora pois moi adictivo. A verdade é que con isto botas a tarde. E nos 70, pois imaginade. Fixeron unha recreativa e ai, mira, aí ven a gorra de araña. Ole. Aí vai. Épale. É unha merda! Fixeron unha... Que bonito. Moito mellor. Moitísima mellor. É que te estaba aí... Gracias, Que maravilla. Sí. Continúa. Todo isto era para que esteas así máis... Estás Ahora, guapísima. we're in business now. We're in business. Sí. Fixeron unha recreativa e as 2 semanas os do bar onde puxeran a recreativa chamaron porque se estropeara. Non se estropeara, enchérase de monedas porque a xente volverase tola xogando aquilo. Nunca lles pasara eso. Nunca tal lles pasara, claro. Foi un exitazo. Podemos pasar ao seguinte vídeo porque resulta que, estranamente, uns meses antes de que Atari sacara o Pong, Magnavox sacara o Table Tennis. Que, bueno, está un poquinho máis adiante, seguides un poquinho máis adiante, perdón. Ides ver que é o mesmo xogo, basicamente. O Table Tennis sacara o Magnavox. Magnavox fora a primeira consola doméstica que non tivera demasiado éxito comercial porque era un pouco cara para a época. Eran $100 da época, era pois un pastón. Que pasou? Que Magnavox pois demandou tanto a Atari como a todas esas consolas clones, que supoño que unha delas era a que tiña eu, e sacou. A Atari conseguiulle sacar $1,5 millón de dólares. Mima. En total, en demandas, máis de $100 millóns. O Magnavox o que tiña guai era que tiña os primeiros mods da historia, que eran uns plastiquiños que se poñían diante da tele, entón xa non era tenis, era fútbol, xa non era tenis, era outro deporte, bueno, pues, o inxenio, non? Hombre, modificación. Eu quixen que o primeiro videoxogo que xogara meu fillo fora o mesmo que o meu, así que, dentro do vídeo 3, fomos ao Museo do Videoxogo en Málaga e atopamos unha mesa Pong. Sí. E esta maravilla foi o primeiro Pong do meu fillo, que, bueno, tive no que coller en brazos porque é moi pequeno e non vía a parte de arriba, pero isto é unha fantasía. E xa está, este foi a miña primeira experiencia. É unha fantasía en general que haxa museos do videoxogo. A mí iso parece unha fantasía. Bueno, temos un en Cangas, e despois hai un en Málaga ben chulo, que é o que fun eu, e creo que en Madrid hai outro moi similar ao de Madrid. Que dices que o de Cangas, o Museo do Videoxogo, ten un stand aquí no Piso la Feira, alá. Isto para xente que estades vendo no podcast, alá. Os que estades en casa non vayades alá que non vais ides ver. A nosa esquerda, non a vosa esquerda. Xa estaría. Maravilloso. Oye, pareceme un primeiro xogo maravilloso. Porque é como o primeiro videoxogo serio. Sí. E esta mesa, eu experience. quería para a miña casa, Ese vídeo teu? Non.
Vaya, eu pensei Non, que era estaba o xogando, bebé. non estaba grabando. Eu cando vou aos sitios non gravo. Claro. Tamén é Era verdad, unha tamén é gamer. verdad. Vive el momento, gamer. Eso, Vive el carpe momento. diem. E agora toca o turno Agora toca a Jon. A min? Pois, a miña primeira experiencia con videoxogo foi na casa dun amigo meu que o seu irmán máis vello tiña unha consola con este xogo que estades vendo aquí atrás agora, que eu pensei que era o Mario. Eu, durante moitos anos da miña vida, eu pensei, tiña unha lembranza de eu ser pequeno, xogar o Mario a unha fase en que tiñas que ir para baixo e había os dinosaurios. E claro, cada vez que vía o Super Mario Bros, Maravilla. non había esta fase, non había dinosaurios voando, non había... Que estaba pasando? Faltaba yo DLC. Claro, a cousa é, o que tiña o irmán máis vello do meu amigo non era unha Nintendo NES, era unha Master System co xogo Alex Kidd, que é este que estás vendo aquí atrás. E foi a primeira vez que xoguei un xogo. E lembro nitidamente como o primeiro que fixen neste xogo foi meterme polo centro e caer para baixo, pasei a fase rapidísimo, de milagre non morrín, e cheguei á parte de baixo que é a auga, que como todos sabedes, a parte da auga nas fases é a peor de todas, e aí xa morrín. Pero esa é a miña primeira experiencia, o primeiro que lembro eu do que é xogar un videoxogo. Que é vivir nun engano. Pensar Como anoté, Que un minuto metáforas, de gloria. que sí que é certo que o Alex Kidd un pouco sí que ten do Mario porque foi como unha resposta de Sega a Mario para facer a competencia que non funcionou ben e despois xa en Sega pois tiveron mellor criterio, desenvolveron unha nova mascota e aí naceu Sonic, que como todo o mundo sabe é a mellor mascota dos videoxogos do mundo, é o mellor xogo que existe na historia, o Sonic 2, pero iso xa o sabedes todos. Non vos digo nada novo. Era obvio. Pero ainda así, isto foi a primeira vez que xoguei un xogo, pero o primeiro xogo que tiven eu, o seguinte vídeo, que o... Isto que estás vendo aquí, foi cando na miña primeira comunión, porque eu, aquí onde me vedes, moi ateo, pero fixen a primeira comunión, Pero eso era era porque non me daban opción. interés. Parné. É de dicir que apostatei despois, reneguei da fe bueno, católica. Entón, pola comunión regalarome unha Mega Drive que viña con este cartucho. Un cartucho que, de feito, nunha das tendas que hai por aquí, polo piso da feira, vin que o tiñan a vender. O cartucho M6 chamase, que viña con 6 xogos. Viña co Monaco GP, o Sega Soccer, o Columns, xogazo, o Revenge of Shinobi, o Columns dixen, e o Sonic 1. E aí foi a primeira vez que eu xoguei un Sonic. Foi neste cartucho Oh. o Sonic 1. Que se non está posto o son é moi reminiscente, non fai falta polo ni nada, pero o son que ten este menú do Columns, que é unha musiquiña super bonitiña, tal, para min era como unha fumada cando era pequeno. Era como vivir nunha fantasía. E aquí foi a primeira vez que eu xoguei o Sonic. Foi a primeira, pero como todas aquí sabedes, se vistes algún vez o podcast, non foi a última. Senón que seguiría xogando Sonic ata o día de hoxe. E esta foi a miña primeira vez. Maravilloso. Teu primeiro amor tamén, non? Sí, Amor sí, a primeira vez, vista, todo vai de a primeiro. Amor a primeira vista. Eso foi como, ese cartucho era como a primeira edición da Biblia de John. Como escrita por San Juan. Yonología. Yonología. E de dicir que cando tiven a Mega Drive xa existía a Sega Saturn, a Nintendo 64, a PlayStation, e eu era o neno pobre que tiña a consola bella. Ah, non pasa nada, eu tamén son deses. Pero non o cambio por nada, Obvio, obvio. Así me gusta, Claro que no. así me gusta. Fiel ás raíces. Sonic, fíxote o home que eres hoxe. Exacto. Sí. No, no. Non o digas así, home. En fin. Fixo o que pudo, pobre Sonic. A ver, o creador do Sonic está no cárcere, nunca non se pode pedir. Un saúdo a Yuji Naka que nos estará vendo desde o cárcere. Non sabía ese dato, Sí, tampouco. pero por evasión de impostos. Ah, bueno. Ay, Que como- que non di foi polo tranquilo. Sonic. Porque Tranquilos todos. vendo como está a xente, non, porque estou farto de ter que cancelar xente. Porque cada vez que admiro a un home, sempre se mete en sarillos e sempre está como... Evasión de impuestos. Queda para o episodio de Entón. evasión de impuestos do próximo Recuncho Gamer. Efectivamente. O que hai que facer é admirar máis mulleres, o mellor. E apostar máis ao seguro. Sí, Caches. toda a razón. Sara, adiante. Sí, continuamos. Ai, que ilusión. Queres a gorriña? Non, xa non me fai falla, non ves? Máis falla a ti.
Pois a miña primeira toma de contacto con videoxogos non foi nunha consola, senón que foi no ordenador. Bueno, eu remontaríame ás arcade, porque no meu pobo había unhas arcade, eu era moi nova para xogar, pero eu pipeaba todo o mundo. De feito, acordei-me outro día dunha historia que me pasou nun arcade na que eu era super pequena, estaba mirando a alguén xogar, eran un mozo e unha moza, e o mozo estaba a xogar, eu mirei, el mira para mí e me e tú que miras? Se tú podes creer, o meu primeiro contacto con videoxogos era así. O sea, E tú que miras? gamer hate xa de primeiro. Sí, o meu primeiro hater tamén. Que maravilla. En fin, bueno, iso non me detivo para poder seguir xogando videoxogos. Entón, o que vou son os meus primeiros videoxogos que foron de ordenador. E o primeiro de todos foi un videoxogo educativo, porque a miña mamuchi sempre me poñía videoxogos educativos para que aprendera, cos meus intereses. En ese entón eran os dinosauros. Entón, ui, que maravilla! É que, isto era unha enciclopedia 3D de dinosauros. Traía un montón de información dos diferentes períodos, dos diferentes dinosaurios. Había, ti o que tiñas que facer era explorar o museo, e ti completabas os esqueletos dos dinosaurios porque había unha zona na que tiñas que baixar ao subsuelo, desenterrar os diferentes osos, mesturalos para que fosen na especie correcta. Era unha pasada. Era un pouco creepy tamén, Adrenalina Mira, pura. mira agora que vai mirar para arriba. Oi, non. Paleontología de games. Sí, eu con 5 anos mirando isto. Pero que xa é edade de xogar a eso? De que te traume un pouquiño de decir, ui. Pregunta importante, Sara, cal é o teu dinosaurio favorito? O Carnotauro. Carnotauro. Xa. É de Carnota. Non, Ah, en serio, claro. chamase Carnotauro, é moi chula, como un tiranosaurio, pero ten un poquito así de cornos. Ai, É Claro, chulísimo. porque é de Carnota. Claro. Vaya cucada. Sí. E bueno, este foi o meu primeiro de todos. Como podes ver, o gameplay non é apaixoante, pero claro, a min isto era, para min isto era a repanocha. E o seguinte foi tamén o meu primeiro videoxogo de cando viñan os videoxogos na caixa dos cereais, por favor. Eu quero saber se vos algunha vez tivestes algún destes videoxogos que che tocaban nos quelos. Que va. Ademais, acórdame que este me tocara nos Rice Krispies. Mima. Nos Krispies. É que é unha pasada. Era de minixogos de competición, como dos xogos olímpicos de Asterix e Obelix, no que, ías clasificándote en diferentes categorías. Un era de comer, outra era de carreiras de carretas. Xa non me acordo dos máis que había, pero era unha pasada. Tamén isto era... Agora que falas dos cereais, eu lembro que a min cos Golden Grahams tocárame o Crazy Taxi. Ai, cara, eu tamén o tiña! E de feito teño varios CDs do Crazy Taxi. Moitos Golden Grahams metiste no corpo. E tiña truco, porque era unha demo que ia con tempo, pero se cambiabas a data no computador, podías xogar o tempo que quixeses. Oye, cuidado. Porque usaba a data como o teu método de primeiro seguridade. cheat. A primeira vez que foi un hacker, Claro. foi aí. Maravilla. Bueno, De aí non para arriba. chegaba para tanto. Aprendiches Despois xa o cedo. Pentágono e todo. E que máis tiña? Aprendiches cedo. Esos son, como se di, skills vitales. son habilidades Skills vitales. de diabetes, de tanto Golden Grahams. Continuo con videoxogos dos primeiros os que xoguei, que quería remontarme de novo aos arcade, porque lembrei que os que máis recordo son a ver se o sei dicir, o Puzzle Bobble, Puzzle Bobble, Que ou maravilla. era Bubble Bobble, que había unha outra... Bueno, Eu chamaballe Puzzle Bubble. as burbulliñas que tes que ir disparándoas, porque logo hai outro cos mesmos personaxes, pero nos que ti moves os personaxes tes que ir pasando de fases. Este era o chulo. Este era unha maravilla. Este xogo aínda a día de hoxe, son unha aficionada. E tamén estaba na recreativa o mitiquísimo Metal Slug. Sabes este de... Metal Slug. Metal Slug. El Metal Slug. Metal Slug. Perdón, No, pero son bilingüe, desculpa. Hai o test, sí, tamén clasiquísimo. Este non xogaba o tanto porque, era moi pequena, era un pouco violento, eu son unha pequena moza inocente, entón, non xogaba. Pero este foi co que me dixeron, este que miras? Eu Este non fixen se co me- bacharelato xogando isto, Biches, é que é mitiquísimo. En fin, continuo para a miña primeira consola portátil. Eu ia dicir, falando Dime, de arcade, ia dicir que o meu primeiro arcade, que lembro eu foi Street Fighter 2, onde metía moedas de 25 pesetas, pero despois pensei, non vou dicir iso porque vou quedar como un vello. Moedas de 25 pesetas, que tiñan o buraquiño no medio. Esas eran as modernas,
Eu metí a das grandes. Ui, Ángela, que te descubres, Ángela. No, no, no. Acabo de falar do Pong. Bueno, pero igual era porque, que sei, eres unha persona que lle gustaba moito facer as cousas no orden cronológico. Sí, Claro, claro. Sí, decía, o primeiro arqueoloxía. libro que lín foi La Odisea Acorde de cos Homero. tempos. Home, claro, claro. Pois pasamos logo a miña primeira consola, portátil, que sería... Ai, que me encanta. A Game Boy Advance. Xa sei que este xogo non é de Game Boy Advance, é o Pokémon Azul para a Game Boy a secas, pero este foi o meu primeiro videoxogo en consola portátil. Me tiñe moitísimas horas, recordo telo rexogado unha morea de veces porque ao ser unha nena pequena, pois obviamente non sabía xogar ben, entón rexogaba unha outra vez, nueva partida, guardar, que é iso? Guarda, No. no, ai, no. Nueva partida, bueno, pois teño super xogado. Deste xogo saquei o meu conocidísimo talento de identificar cada Pokémon polo seu grito no xogo. Porque claro, de tantas horas dedicadas aquí, como non Por os vou si te pasa recoñecer? na vida real, claro. Mais skills. Ok. Por si un día vas polo parque... Claro, en plan, quen sabe que me pode pasar? No, pero, Sabes? ollo, que na primeira xeración había gritos repetidos. Que había 150 Non, e Pokémon. Sí, bueno, sí, tes razón. na primeira tes sí. razón. Había como 60 gritos ou algo cosa así e algúns estaban repetidos. Que É tipo verdad. Poliwag e Ditto tiñan o mesmo. No, pero non é exactamente o mesmo, pero hai un que sigue o mesmo que Rhyhorn e Charizard. Kiliqua, ese e eu. Rejón Os Chista demais, teñen, exacto. no, os demais son lixeiramente diferentes. Pero Pero No, vamos a ver, non me vas quen é discutir a experta min? aquí? Quen é experta aquí? A ver. Por favor. John. Xa faremos un concurso un día destes para identificar Pokémon. Aí o deixo. Boa idea. ¿Dónde está? Apunta Bueno, aí, anoto Iago. para a primeira Concurso barrida de- que che vou dar. Concurso de llamadas Para a de seguinte Pokémon. edición de Pixel a Feira. Oh, Trivial de berros de Pokémon. Exacto, trivia que de máis sonidos de Pokémon. temos? Sí, outro xogo coa miña primeira consola portátil foi o mitiquísimo Super Mario Advance, que en realidade é o Super Mario... Ai, meu Deus. Mario Land é o 2. Super Mario Land 2, Dous, pero que é o Super Mario Land 2 usa, porque non é o mesmo que o Super Mario, perdón, Land non, o Super No, Mario Super Bros. Mario Bros. É o Dous. Super Mario Bros 2, pero o Super Mario Bros 2 usa, que non é o mesmo que o Super Mario Bros 2 do Xapón, porque ese é o Super Mario Los Levels, e entón co Super Mario Bros 2 dos A xente- Estados Unidos fixeron o Super Mario Advance. Doki Doki Panic. Claro, porque que en realidade é unha reskin do Doki Doki Panic. Exactamente. Pero Adaptado ao ne- mercado claro, pero occidental. neste caso, o port da Game Boy Advance está baseada no remake da Super Nintendo do xogo original da Nintendo. A miña primeira Quedou claro, migraña. Sí, non? Dios. En fin, tamén moitísimas horas lle dediquei a este xogo, é chulísimo, é moi xugosiño de xogar, ten esta modalidade extra de xogo que é o Mario Bros, o mellor xogo do mundo para xogar en multixogador. E sí, tamén, outro xogo que lle dediquei moitísimo tempo porque foi dos meus primeiros. E xunto con ese tamén estaba o Rayman Advance, que tamén é como un port da Play 1, que tamén estivo para ordenador. Saturn non... Saturn, perdón. non só esa consola. Estaba a policía, parecenos que estamos Dios, solos, menos pero mal no. que teño corrector. Home, está o comisario aí pendente de todo, Sí, pero ven, grazas. É que ás veces, bueno, unha non é perfecta. Pois sí, outro xogo que lle dediquei moito tempo, nunca o rematei, é dificilísimo. Probei na Game Boy Advance, probei nun ordenador, ningún deles avancei absolutamente nada, entón tamén outro xogo que rexoguei unha e outra vez, pero non me canso, é moi chulo, é moi xugosito de xogar. E pasamos logo á primeira consola de sobremesa, que para min foi a PlayStation 2. Entón, nesta consola temos o TAS Wanted, espero que o dixera ben, que era un xogo no que tiñas que destruir, tiñas que explorar un mundo, diferentes mundos, e tiñas que destruir todos os cartéis nos que se che puxera en busca e captura, non? Porque ian detrás de ti tiñas que destruílos para que non souperan que andan detrás. Tamén era moi chulo, tiñas disfraces que te podías poñer, cada disfraz tiña unha habilidade diferente. Os efectos de son, non se escoita, pero os efectos de son deste xogo tamén son moi graciosos. É un xogo cargado de humor, a min gustaba moitísimo e tamén é moi chulo de xogar. Penso que tamén é un xogo como para toda a familia, porque é complicado, pero tamén é moi doado que un neno pequeno lle pillo o truco. Pois sí, este era un deles. O outro era, teño que mirar a chuleta, Toy Play 2.
que este viña coa cámara de iToy, que isto era un circo, tiñas que apartar todas as cousas do teu salón, porque senón chindabas o xarrón da boa para Curtis, chindabas o sofá por outro lado. Entón, era un xogo no que tiñas que xogar movéndote e interactuabas coa pantalla porque estaban grabándote, entón estabas literalmente interactuando cos elementos da pantalla. Ti aparecías aí, non? Sí. Que fantasía, Como ese señor. Sí. Así tal cual. Pero claro, eran unha morea de minixogos. Tamén podías como competir con outra xente, había un xogo de boxeo, moitas cousas chindeiros. Party. Unha pasada. Tiña tamén como unha cousa experimental na que ti registrabas a túa cara e logo se convertía como unha bola destas para boxeo, entón estabas como pegándote a ti mesma, era... Guau, que meta movida, Sí, moi meta o tema. Moi terapia. Un pouco noviño para lidiar con semejantes, sabes, temas sobre... Pelexa contra mí mesma, los demonios, el demonio o propio interior. enemigo. Pois sí. Qué profundo. Sí. Esto visto desde fora queda patético. Ti estás pasando pipa, pero visto desde fora queda como... Queda ridículo. E eses xogos fixeronte a muller que eres hoxe, Claro. Senón non podería rir de mí mesma, porque mi madriña... En fin, sí, este era un deles que é moi xugoso tamén, porque ten o tema da cámara. O outro, que tiña aquí, era o GTA San Andreas, mitiquísimo, que seguramente foi o primeiro videoxogo de moita xente porque estivo en todas as plataformas posibles, coa mesma historia, era exactamente o mesmo xogo, pero un port para diferentes consolas e plataformas. Non sei eu se sería o mellor exemplo de xogo para unha mociña primeiriza. Estaba pensando que igual a tua nai ese día estaba despistada. Pouco cancelable, pero bueno. Mira, fíjate, ese foi antes de eu saber que me gustaban os videoxogos, ese foi un videoxogo que tiñan meus primos que cando iba á súa casa igual, estamos xogando ao San Andreas. É moi xogo de mozo que vas visitar, de irmán maior, sabes? O primo, o meu irmán maior ten este xogo. Pois, eu lembro... Pode xogar? Non. Eu lembro ir ao ciber, cando ainda existían os cibers, para Ollo. xogar en rede local o GTA 2. En rede local. O 2, que ainda era con vista desde arriba, vista... Cenital. Xenital. Encantábame porque cando comezaba o xogo dicía unha frase que era "And remember, respect is everything". Let's go. Wow. E despois puñaste a matar xente. E acto seguido... Era xenial. Sí, que pasada de xogo. Tamén era moi chulo porque era moi completo, podías ir onde quixeras, facer o que quixeras, podías seguir a historias, sí, pero é máis chulo atropellar vellas, non? Non sei. A primeira vez que respondimos ás nosas tendencias homicidas, etcétera. Este xogo daba moita cancha. Sí. E tamén tiña modo como multixogador non local, o sea, non de redo local, senón ti xogando con outra persoa na mesma pantalla, non te podías alonxar moito da outra persoa, pero sí que podíades ir no mesmo coche, atropellar vellas xuntos, plan romántico. Bonding O moment. meu primeiro atropelo. Que precioso. Sí, maravilla. Pois, bueno, aí quedo, porque non vou bardallar máis. Non digades a ninguén o dos meus instintos homicidas. Demasiado tarde. Que pelexo cos meus propios demonios. Isto é un segredo entre Acabo de poñer todo en Twitter. Quero dicir, en X, forme Eso. Coméntanos ti. Antes creo que queríamos preguntar a ver si... O público. Coñeces ti alguén no público? Sí. Dalle. Agora é o momento de atracar, xa está, creo que xa está encendido. Está? Creo que os nosos compañeiros xa... Vale, están vamos por comezar empezar. aquí, vamos facer unha ronda Let's aquí go. con xente. Señor Don Armesto, cal foi a súa primeira vez? Home, claro. Non quedou claro o tema do que estamos falando. Bueno, que sei, se quere compartir algo especial con nós, Non nos queixamos. Non. Home, o primeiro videoxogo como tal, quitando algúns destes tamén educativos, tamén tiña algún, foi o SimCity 3000 World Edition, que recordo ademais perfectamente que foi un regalo do meu pai, porque cando me levaba ao colexio, que estaba na primaria eu aínda, estaba no escaparate dunha librería que había por aí. Sempre me quedaba mirando de "Uau, como debe molar iso!" E ata que un día apareceu con el. Tiña que ver a imaxe da portada co xogo? Para nada, porque era rollo super 3D todo, pero moitas horas lle din, así que... O SimCity. He de dicir que o SimCity que xusto vi un artigo hai pouco do alcalde de... Estou falando de 2 micros ao mesmo tempo. Por si acaso. Do alcalde de Nova York,
que cando era novo o alcalde de Nova York xogaba o Sin City. E chegou o alcalde de Nova York. O de ahora ou o de antes? Tes futuro, Ernesto. Pois O de agora, o de xogando agora. San Andreas, atropelando vellas. Mandani. Un saúdo a Mandani que nos estará vendo tamén desde Believers in Nova your York. dreams. Vale, vamos con Eva Farto, por exemplo. Hola, Eva, que tal? Guau, non estaba nada atenta, Cal foi a túa primeira vez? Que atraco. A verdade é que non recordo o mesmo nome, aínda que é moi famoso porque son unha señora maior, a memoria fallame por momentos, pero seguro que se vos digo que de saltar con lianas e caías, se saltabas mal, caías por un burato abaixo, seguro que caedes enseguida, un xogo moi famoso. Non recordo ahora o nome, pero é famosísimo. Pitfall, aí está, moi ben. Pitfall sería o primeiro en casa dos meus purmáns, perdón. Tamén xogaba desde moi pequena. Teño fotos xogando recreativas desde moi pequena con uns taburetes altísimos, tipo os taburetes que estaban na barra do bar para quedar moi alto tomar o café. Pois esos taburetes colocados para os nenos nas recreativas para que poderan xogar a unha altura acorde, pois xogar os típicos de pium destes de naves. Piu, sí. Pium. Estou familiarizado. Paium. Pium. Que me gusta a mí, Paium. Se temos que ir o primeiro na miña casa, o primeiro foi o Alex Kidd como a ti. Chegou na Master System 2 como xogo que viña xa na Master System. Ademais chegou esas mesmas navidades o Sonic 1, o sea que triunfada increíble porque Alex Kidd e Sonic 1 triunfada bestial. Non sei que máis contar. O primeiro de Game Boy, pois Mega Man, o primeiro de PlayStation, Final Fantasy. O sea, teño un gusto increíble, en serio. Ecléctica. Por non moverme moito. Hola, linda. Hola. Cal foi a túa primeira vez? A ver, meu primo tiña ordenadores daquela, bueno, os ordenadores se empezaban a ir nas casas, e el sei que había un xogo que se chamaba Teddy Bear, que o tardei moito en buscalo en ChatGPT, porque non é un xogo conocido, era un xogo que che poñía, era para que os nenos, pois, empezasen cos ordenadores. Entón, ti dabas a calquera botón e facía esa secuencia. Entón, era un día, chegaba, levantábase da cama, iba a lavar os dentes, poñía a roupa, era todo así. Eu sempre recordarei ese xogo, non sei cantos anos debía ter, ao mellor 5, que meu primo me puxera ese xogo e daba igual. A mí nos encantaba, nos era sempre o mismo. Dabas a calquera botón, o oso facía o mismo. Podíamos estar 2 horas e o oso facía o mismo todo o día. Bueno, E que así ahora son acababa un género iba popular, á cama, de verdad. iba ao parque, Cozy ao gaming, colegio, chamanlle. iba para a cama, pero Cozy sempre gaming. era a mesma secuencia. Ese era o Que meu guai. primeiro xogo. Moi ben. Eta orain euskara hitz egingo dugu. Kaixo Anjon, zer moduz? É que Anton é de Bilbo e eu falo fluido euskera. Entón, Anjon, esei da zu. Zein zen zure lehengo bideojokoa? Non te desvíes. Lehenengo esan behar dut, euskera oso ona berbetzen dugula. Bai. Ez dut gogoratzen, benetan. Igual, seguruenik nire aitan mugikorrean... No móvil do seu pai? Snake. Snake. Snake en euskera significa snake. Ez dut gogoratzen ja, zenbakizio, ja, seguro. É que xa non se lembra. Moi ben. Pois eu penso que por esta ronda xa está. Sí, Estuvo podemos moi ben. seguir. E podemos continuar falándonos. Creo que señor. aí Yo hubo pensando. alguén que chega no ceo, co do Sonic 1. E encima, ainda estábamos dicindo Sara Meiseu que é un xogo costumbrista, ese o que lle chaman agora Cozy Game. Sí. Os Cozy Gaming. Cozy Game, Cozy co gaming costumbrismo. Claro, que non pronuncias ben en inglés. Sí. Ah, te Eu é no, que son políglota. A ver, Xa o no, demostrei. Cozy. Cozy. A mí lembrou isto das recreativas Cozy. co taburete, que tiñan taburete para os nenos, pero tamén tiñan para apoiar o pitillo. Ai, Isto que era como a infancia dos 90, non? Real. O gaming e o tabaquismo pasivo. Wow. Bueno, Sí, sí, sí. e Así creo acabamos. que tes ti algo máis que contarnos, Joan. Ai, sí. Que teño que contar? Sí. Ah, Que foi? vale, sí, claro. Ui, Despois de falar co público... Que pasou? John, Despois de falar co público tocaban outra vez. Isto é escaleta, porque temos todo moi É preparado. que moi nunca organizado. tal Transparencia. fixemos. Entón, Vaya cousa. vídeo número 16. En Pokémon, a partir da segunda xeración, me introduciron unha cousa que son os Pokémon Shiny, que son os Pokémon que teñen unha cor diferente da que teñen normalmente. Entón, unha probabilidade de unha entre 8.132,
A ver aquí a experta. Correcto. Pois con esa pouca probabilidade podeche tocar un Pokémon que en vez de ter a coloración que ten normalmente, a cor que ten normalmente, lembremos que estes foron os primeiros xogos de Pokémon que saíron nunha consola con cor. A segunda xeración foi na Game Boy Color, a primeira foi na Game Boy en branco e negro. E entón, iso, Pokémon Shiny. Entón, unha cousa que todo mundo que xoga Pokémon ten na lembranza é a primeira vez que lle apareceu un Pokémon Shiny, porque é como un evento canónico. Ah, mira, agora funciona esta pantalla aquí diante. Bien. Que guai. No meu caso foi, no Pokémon Prata, foi un para que non saiba, é un Pokémon que ten 28 formas diferentes, cada unha correspondente a unha letra do abecedario. Por un fallo de programación que tiña a segunda xeración, as únicas formas do Unown que podían ser shinies eran a forma I e a forma V. Que acontece? Que tes unha probabilidade entre 26, non 28, nesta xeración había 26 Unown só, de ter un Unown que sexa I, unha entre 26 para que sexa V, ou sexa, tiñas dúas entre 26, unha entre 13, de ter un Unown que pudese ser shiny. Moitas mates. E por riba diso, hai que multiplicalo por a probabilidade de unha entre 8.100 non sei cantos, xa me lembro. Que te estás recochineando de que sabes facer suma? Eu que estou como co do Super Mario. De que de letras, de que de mates, pero Entón, señor. con esa probabilidade ínfima, non vou facer a multiplicación agora mesmo porque non vos quero humillar, con esa probabilidade ínfima, o primeiro Pokémon que conseguín eu foi un Unown, letra I, neste caso letra V, na diferencia que estades vendo, foi letra I, Shiny. Ou seja, a primeira vez que conseguín un Pokémon Shiny, tiven unha potra. Eu teño unha pregunta, estas cousas poden sair o moi ben ou moi mal, falando das primeiras veces dun Pokémon Shiny, porque ou ben te decatas do que está a pasar, ou ben dis, hostia, isto é un fallo do xogo, ou debilitas, ou pasas del, Pero entón perdes a oportunidade. outras capacidades, o Shiny. Non, simplemente ten outra cor. Ah, vale. Sí, en plan, só a cor varía. Si non te enteras non sufres. Ao Claro, final non me é como, enteraría. sabes, cosas pasajeras. Esto, Sí. Pero él enterouse. E mira Ti que sabías, Perdón, a memoria Eu sabía Mira pa cousas. Despois non sei que me pasou, non? Pero daquela sabía cousas. Bueno, e ahora sabes facer cuentas moi ben. De verdad? Sí, Eh? sí, facer todo. Son moi apañado. Oye, que chulo. Eu acordome do meu primeiro Shiny e foi no Zafiro e fora un Whismur. Un Whismur. Un Whismur, que normalmente é como rosiña, é como un coelliño rosiña e coas orellas amarelas. Pois neste caso era como un rosa máis potente e tiña as orellas verdes. Non o conseguí. Ah, sí que o conseguín. Ai, que tonta. Sí que o conseguín. É verdad, é verdad. E foi full odds, non estabas facendo Shiny Hunt. No, que non sabía o que Shiny era Hunt. eso. Non sabía nin que existían os Shiny. Digo, ai, mira que chulo. Mirade que eu cando puxeches aquí o meu primeiro Pokémon Shiny e a miña cabeza de señora maior marchou aquela cousa que dicía a miña primeira colonia chispas. Eu dixen, pois mira que chiste fixo aquí co da colonia Non entendi chispas. esa Non tiña No, nada que yo ver. tampouco. Ups. Non sabía que existía isto, pero conseguías un só. Bueno, podía haber máis, pero era moi complicado claro, que te a cousa é saigan máis. cada vez que te encontras con Pokémon salvaxe, tes unha probabilidade entre 8.132 de que ese Pokémon Cambie de teña cor. unha cor diferente á habitual. Correcto, claro. Que chamase Shiny porque, aparte desa cor diferente, tamén fai como unhas estreliñas. Un brilliño. Fai un efecto aí de brillo. Chispas, Chispas, sí. O que son as Sí, chispas. sí. O meu Son as primeiro Pokémon Chispas. As faíscas de toda Ah, a vida. gústame, baby. Pokémon Chispas. Aí está. Sí, aí está. Mima. E falando de chispitas, Que ben hilado. me lo llevo. A ver, eu o primeiro, antes que nada, quero introducir o primeiro videoxogo que xoguei na miña vida, in my life. Era un videoxogo tamén estilo educativo que o pensei non me acordo do nombre, e busqueino, e nunca o digo encontrado. Era onde construí unha pirámide, e ni siquiera o acabei, porque me quedei atascadísima botando a partida con un vello nun bar en Egipto no ano 3000 antes de Cristo. Pero onde estabas ti metida? Eso foi hai moitos anos, Xa era un vexo, xogo para 3000 antes de PC. Cristo. Ainda non nacera eu. Mima. E estuve ali botando a partida e nunca lle ganaba e non din avanzar no xogo porque non consiguen, sabes, cereal para cervexa, sin cervexa, bueno, era unha historia. Sen cervexa non podes construir, obviamente. Non son moi fan dos de gestión de recursos, teño traumita da pirámide do faraón. Pero o que sí que vos quería falar era da primeira vez que, porque, a ver, son eu, hola,
non? Hola. Entonces, a primeira vez que eu xoguei un videoxogo, encontrei un personaxe que dixen estoy enamorada, he encontrado el amor. E agora, si me podes poñer o vídeo para que todo o mundo vexa esa maravilla. ¿No? Que estou a ver? Ui, Ai, Que isto, Rita? bueno, eso. Quería esperar que dixera algo a miña moza, a miña esposa, la única inimitable Serana, que era un personaxe que salía no Skyrim, no DLC de Dawnguard, do Skyrim que salió en 2011, que seguro que nadie o sabe, porque é un xogo que nadie conoce, o Skyrim, mi madre. Pois no primeiro DLC que lle saleu, o Dawnguard, que era un de vampiros, a quen non lle gustan os vampiros? A quen non lle gustan os vampiros? Pois salía esta chica, que era como a prota do DLC, bueno, era a túa compañeira durante o questline, ti axudábala pues, a matar a su padre e a casarse, no, solo matar a su padre, e máis a impedir que, pues, que mataran o sol. Era todo moi bonito. Entonces ti estabas ali con ela e ela tiña unha personalidade pues, estupenda e ainda encima está doblada por Laura Bailey, que non sei se vos conocedes a Laura Bailey. A que non conoza, pues, sabes, enhorabuena, para mí esa muller foi instrumental no meu awakening, sabes? Entonces, pues, quería darlle as gracias a Serana, a Dawnguard, a Bethesda, a Laura Bailey, por tanto, gracias por tanto. Non sei, a ver, que xa falei moitísimas veces Nos do tamén Skyrim. moi agradecemos, porque se en esta muller o mellor non tiñamos todo este lore interno de personaxes enamorables. Efectivamente, Serana fíxome a muller que son hoxe en día. Te das cuenta? Así. Pero por parte de tarde, porque xa sabedes, eu no 2011 xa tiña 20 anos. ¡Mimá! Wow. Pois así é la vida. Bonito, como sabedes, é un xogo de rol, de aventuras, que te ibas por aí matando dragóns, matando xente, matando bichos, e nunha destas, pois tiña unha mecánica de matrimonio, o Skyrim, pero era un pouco soseta, solo Serana, pero ela non a podía romancear. E iso creo que é mellor, porque iba a acabarse a personalidade, sabes? No Skyrim o matrimonio mataba o amor. Eu teño unha dúbida así, que lanzo ao aire. Quen decide que personaxe é romanceable e que personaxe non é? Buena pregunta, desarrolladores. Quen decide eso? En plan, que pasa? Tengo preguntas, teño preguntas. Se che gusta esta personaxe, non, tes que elixir Non me fagas selección. falar. Eu teño unha lista, Máis reclamacións que preguntas. Falaremos diso. Falaremos diso en outro programa. Bien, nada, o segundo videoxogo que vos querías falar era a primeira vez que xoguei en liña foi ao League of Legends, sabes, xa empecé así fuertito. Sí. Eu, daquela, que, non sei, no 2009, pode ser no 2009, no 2010. Ainda non nacera eu. Sí, no, 2010 eu creo, Bueno, eu tiña un mozo que era moi aficionado a estas cousas e me vamos a probar o League of Legends. Eu, claro que sí, que máis? Si ti máis eu somos unhas friki, non salimos da casa, que pode pasar? E probamos o League of Legends. E bueno, moi ben, mentras estuvemos, sabes, mentras estábamos nós e máis os amigotes xogando moi ben. O problema foi cando se me ocorreu a mí empezar a xogalo por libre, no? Que xa vedes que é un ambiente así un pouco conflictivo, che de controversias, do tipo de que si te llamo de todo porque non estás facendo ben. Vamos a ver, vou explicarlo desde o principio. League of Legends é un xogo de batalla online que ti xogas con as persoas descoñecidas, de 5 contra 5 son equipos e tens que capturar a bandeira, non? É o típico formato de capturar a bandeira, entonces hai... Bueno, vades vos, estades no campo de batalla e tens que matar vos uns aos outros, e o que mata máis, pois gana máis, etcétera, etcétera. Pero é o típico. Entonces, eso realmente crea moito conflicto, porque ti empezas moi ben, pero en canto te matan a primeira vez, pois os teus compañeros de equipo xa non lles gusta, ai, Catarina, ves, esa gustábame a min, porque me lanzaba moitos coitelos. Ben chula. E eso era mi rollo. Tamén había unha que me gustaba moito, que lanzaba bolas de luz, a distancia. Rayo láser. Eu, ala, maravilloso. Un pouco furro o lobisome ese, É que este, sabes, o típico xogo de campeóns, no? Que teñen todas as formas posibles, no? Entonces,
Este é o típico xogo no que todas as campeonas son moi tetudas e todos os campeóns pois teñen formas moi diversas, hai robots, hai homes besta, hai señores que teñen tupés. E elas cambian de bikini. E elas cambian de bikini, efectivamente. A veces veñen con bastón, outras veces veñen con espada, ¿no? Eso, hai variación nese sentido, pero tal. Realmente non durei moito no League of Legends, teño que decir, porque era unha cousa que me estresaba. Sí. Non me digas. Era como cousa que me estresaba, ten a súa diversión, eu teño pasado ben xogando. Bueno, decir que saleu no 2009, que o desarrollador é Riot Games, e bueno, que sigue a día de hoxe, que é un dos, digamos, eSports máis grandes do mundo, que ten como 12 ligas, unha cosa así. Bueno, isto está vivo e coleando, sacaronlle unha serie e todo, Arcane, que está moi ben, o sea... Está chulísima. De feito, relacionado con eso, a mí o que máis me gustaba de League of Legends era o lore, ou a historia dos personaxes, porque claro, todas estas cosas van acompañadas de como de ensaladilla de lore, pero estaba ben, e entonces pues algo me enganchou. E esta é a historia, Patricia. Volveche xogar online? Como? Es de xogar online ou de non? Volvín a xogar online cando sacaron o Elder Scrolls Online. Bueno, non daquela, moito tempo despois, estaba en rebaixas no Steam e dixe, está la mía, porque necesitaba o meu fix de Elder Scrolls, a ver, había moito tempo que non había nada. Dixe, lo necesito, teño que volver a Tamriel, senón, sabes, tírome dun barranco. Ben, porque tuve por fin a experiencia online boa de decir, póñome aquí daquela tiña tempo, póñome aquí a ver, sabes, a ver a quen atopo, encontrei a xente pois con que facer caldeiros, con que facer alxubes, e con quen, sabes, facer un par de bosses e tal. Nese sentido ben, e ademais a historia, como é un Elder Scrolls, eu coñecía o lore e todo eso, entón fixe moito a historia principal e a verdade que ben, ese ben. Despois tuve no que deixar porque sacaron o Baldur's Gate 3 e se acabou mi vida. Sí. E ya está, primeiras veces, outra que tamén primeiras veces, que vos podería falar dos primeiros romances e todo eso, pero non vamos facer. ¿No? Iso para outro programa. Iso para outro. A vosa primeira vez no online, a min me... Como, perdón? Resúltame curioso da primeira vez no online. Sí, estaba pensando cal era a miña. Eu lembro a miña primeira vez no online, o sea, sen contar, claro, eu vivín primeiro o pre-online, o de estar nun ciber en rede local. O local. Entón, lembro xogar o Counter-Strike, o GTA 2 que dixen antes. Mas a miña primeira vez online foi nun xogo chamado Ragnarok Online. Hai fans. Que é un xogo coreano e estaba viciadísimo. Eu tiña o meu bardo, o bardo é a mellor profesión que era mítico de profesións, tal, tipo, pois iso, un RPG destes. Botei horas e horas conectábame, tiña a miña guild, que se chamaba, o meu equipo cos meus amigos, e conquistábamos castelos unha vez a semana, unha maravilla. Que tempos aqueles? Que guai. Que bonito. Mira, nestos son a máis novata, porque a miña primeira vez no online foi o Among Us. Na pandemia. Eso vale, Moi eso malo conta. pasei, Sí, ¿no? non repito. Bueno, quero facer unha aclaración, que había xente moi simpática no LOL tamén, que non vayades pensar que era todo aquilo, sabes, el infierno, no, había xente simpática, eu creo, sabes? Primeira noticia que teño de alguén No, que é fala verdad. positivamente da comunidade online do Sabes LOL. que pasa? Que é o de sempre, cando hai un imbécil sempre, sabes, Chama máis fai atención ruido, que os máis. normais. É verdad. Por iso destaco tanto eu neste podcast. Dalle. Estaba pensando na miña primeira vez xogando online, eu penso que non foi non me acordo do xogo, pero sei que estaba como en MMOs. Pero non era un xogo realmente, era como unha excusa, tiña un pouco de gameplay, pero era como unha excusa para realmente ser unhas salas de chats. O Harbotel. Jabotel, obviamente, pero ese sí que xa non tiña gameplay, nin nada, ese era só sala de chats con píxeles. Pero penso que era un que se chamaba Sherwood MMORPG. Sherwood, e entón era como temática medieval, ti tienes unha personaxe, ías facendo o teu build, podías facer un clan con outras persoas, tiñas que baixar as mazmorras e loitar contra os inimigos.
estaba chulo. Eu penso que agora estes servidores están mortísimos xa non existen ni nada, pero sí que teño bons recordos deste xogo. In memoriam, Sherwood, RIP, Sherwood MMORPG. MMORPG. Sí. E logo, en plan, xogos tipo modos online de consolas ou de cousas así, non me acordo. Penso que borrei iso da miña memoria. Te borrado. Sí. Hasta luego. Sí. Gusto non sabía de Ermitán. Sí. De verdad. Pois nada, temos 9 minutos que o mellor podemos sair outra vez a atracar a xente, a ver se nos queren Sí, contar. de pensando nas nosas primeiras veces. Sí. Quen quere sair agora? Ides a atracar? Sala a... Tedes aí un vou eu. Veña. Dalle. Azafata. Como non coñezo a ninguén, non hai impresión. Exacto, vas. Bueno, os que xa saíron... Aí atrás hai unha chavala nun Por aquí. jersey roxo e un chaval nun jersey negro con barba e pelo largo. Con barba e pelo largo, ai, Dios mío. Ui. Bueno, non sei, pregunto xa ti, que estás aquí. Sí, contanos algunha primeira vez relacionada cos videoxogos. Acabo de facer o John, falando cos dous micros a vez. Como galloso. A ver, a primeira consola que me deron foi a Game Boy Advance. O primeiro xogo foi o Lucky Luke. Despois o segundo foi o Pokémon Rubí, que quizáis o Pokémon foi a que máis xoguei da miña vida. Son os dos xogos que máis. A primeira vez online, de feito, foi cando recordo que collera aparecer a Wi-Fi no mundo e conectarme co Pokémon Diamante para combater con outra xente. Ai, eu penso que a miña primeira vez tamén. O cable Link verdad, non? Pokémon Diamante. Que bonito. O cable Link pode ser a primeira vez online de moita xente, o mellor por aquí, algunha primeira vez relacionada cos videoxogos que lembres? Pois eu empecé a xogar videoxogos nunha recreativa, cando era todavía iba EGB, ese plan sobre todo educación, así que botada de contas. Xogaba un xogo de plataformas que era Mr. Pac-Man e a súa familia, ou así. Que non era o Pac-Man habitual de... Non era o Comecocos, era un xogo de plataformas, era Pac-Man que saía da súa casa pola mañá, ia a traballar e tiña que atravesar un estanque, non sei canto, tiña que saltar, había unha parte que era eliminatoria jodísima de pasar, que tiña que coller carreiriña, saltar como encima dun trampolín, e saltar unha lagoa moi tocha, aí quedaba eu. Que guai. Pois ese non o tiñamos, bueno, non sei vos, eu non o tiña no... Eu sei que aldí, sei que nunca xoguei, pero sí que o recoñezo que ele está falando. Non me lembro do nome. Moi ben, a ver, por aquí. Mira, aquí unha persoa nova que nos pode aportar. Cal foi a túa primeira vez relacionada cos videoxogos, así que lembres algo que che chamara a atención? Pois a miña primeira vez cun videoxogo foi cando por Navidades regaláronme, non era unha consola, era como unha mini recreativa con un par de xogos para xogar e a verdade é que xoguei bastante. E logo xa regalaron a Nintendo Switch e xoguei moito que me gustaba. Lembras algún dos xogos que estaban aí nesa recreativa? Pois non eran xogos coñecidos, eran xogos algún plataformas, tamén a maioría eran o mesmo pero con diferentes skins. O da Magnavox cos plásticos. Mítico. Supoño que ti tiveches que ver con esta da recreativa que veo en Navidades. É a túa primeira vez dos videoxogos? Non xogaches a videoxogos, vale, seguimos por aquí. Nunca. Hola. Eu, a miña primeira vez foi a mesma que a túa. Sí, o pon. Barrita, pelotita, e logo outra, a primeira, o Maela, que era xogo educativo de dinosaurios, cosas de chica nerd. Biches, claro. Eu xogara un destes educativos que era do Drácula, que era a historia de Drácula feita en videoxogo, como se fora un... Pero que era narrativo? Narrativo total, era vivir a historia de Drácula, pero dándolle pa diante, era un xogo. Como un visual novel. Visual novel de Drácula, xusto. Desde a perspectiva de Drácula? Non, era Jonathan, era Jonathan. sí, correcto. E non sei, como vimos? Vamos ben. Hai alguén que non se sinta violentado por este atraco ou... Pregúntalle aí a Lilium, aí na esquina. Vale, veña, Lilium. Xa que sempre estás polo chat. Eu a primeira lembro, creo lembrar que fui o Snake Mile o Tetris nun Nokia que tiñan meus pais, a primeira vez en consola, coincidindo cun que dixo Sara, fui o Asterix e o Obelix, pero da Nintendo DS, descubrín que había para Play, eu fui da Nintendo DS, e a partir de aí deronme unha cousiña que se chamaba tarxeta recado,
porque a Nintendo non me gusta moito, foron aí todos os xogos e xa non lembro. Claro. Iso é carta libre para xogar o que che dé a ganas. Aí tes primeiras veces para aburrir. Se me pregunta tal foi antes, tal foi despois, eu probei todos. Que maravilla. Adiante. Ai, pero atentas porque temos aquí o seguinte poñente da tarde que é o barroquista. Así casualmente. Casualmente. Quedade todos para despois que vai estar moi interesante. Eu teño moitas ganas. Cuéntanos tu primeira vez. A ver, estaba... Hostia. Sí, é impresionante, sí. A ver, estaba pensando videoxogo, primeiro de videoconsola, Super Mario 1, Super Mario Bros. Vale. O sea que eu tardei bastante en probar unha videoconsola. Eu son dunha época que unha videoconsola era unha cousa rarísima que solamente a tiñan os teus amigos moi privilexiados. Ui, que facemos 20... Sí, estou facendo acople, micrófono. Así que aquí mellor, ¿no? Sí, bastante mellor. Entón a miña primeira vez foi esa. Pero as seguintes 400 tamén, entón xa me sabía de memoria. Bueno. Era guai, era bastante curioso. Eso chamase ser fiel. Moi fiel, fidelidade. Sí. Ou ter un solo videoxogo. tamén sucede, sí. Sí, é o que ten a pobreza, non? Que faiche fiel, queiras ou non. Chame moita atención que hai como moita división entre xente cuxa seu primeiro contacto cos videoxogos foi a través de outras persoas, por exemplo, eu que estive mirando aí o tío xogar as arcade, ou xente a que lle caeron os videoxogos así nas mans, en plan, ui, isto que é? Entón hai como esta dualidade, non sei se ten, en plan, o mellor antes sucedía máis isto de que o teu primeiro contacto cun videoxogo era a través de o primo maior, a través de ver... Que saiu moito o tema dos primos, non? Que é un elemento, eu, por exemplo, non che podería decir, non quero falar do primeiro xogo que vin, porque non o recordo. Quero dicir, cando nacín estaban por todo, non os tiña eu, pero tiña as outras personas. Entón, quero dicir, o primeiro xogo que eu son consciente de estar ali en plan... Lo vou petar, pero non porque este vello gáname sempre as partidas de parchís. Pero algún sempre te marca, non? Algún que ves así de alguén xogar. Eu recordo, coñezo alguén co seu primeiro contacto cun videoxogo foi na guardería, porque tiñan videoxogos na guardería. Ou seja, imagina deixar o teu... Eu recordo desbloqueado, lembro o xogo, un videoxogo que era que era o Hugo, que puñan no sorteo da 11 na televisión, e na metade do sorteo tiñas que xogar dándolle as teclas do teu teléfono de fixo, de liña, e ias tocando as teclas e ias xogando na televisión a tempo real. Eu lembro iso, eu son así de bello. Un videoxogo ou un telexogo? Claro. Foi unha época na que os videoxogos eran como o máximo, non? Entón estaba o Hugo e despois había este concurso da tele que os nenos se metían dentro dun videoxogo. Tamén, isto era unha fantasía. Iso era como, ti querías vivir ali. Claro, os rapaces supoño que estaban diante dun croma, pero ti na casa vías como estaban dentro dun videoxogo e tiñan que saltar, darlle a isto, tal. Era, bueno, la magia de la tele. Total, habráse visto. Tamén había videoxogos no teletexto ou algo así, non? Non había como menús da tele que tiñan videoxogos. A mellor este foi o primeiro contacto con videoxogos de alguén. Non sei. Pois seguro que sí. O teletexto foi o meu primeiro contacto co internet. Eu antes de ter internet, eu lembrome de navegar no teletexto. Aquilo era unha cousa. Bueno, eu lembro a miña primeira tele con teletexto, que era como, bueno, é que ten teletexto, sabes? Así xa con internet, eu, pues, é que estou a máximo. Pode mirar o horóscopo, sabes? Sí. Para min, de pequeno, o teletexto era un pouco como algo peligroso, ¿no? Era como se foras a Deep Web, verdad? A ver que vas facer. Era como se foras a Deep Web. Sí. De súpeto, sí. A ver que hai. Que non sei agora, pero daquela tiña sección de contactos o teletexto. Contactos, para que non saiba, é prostitución. Bueno, que eu flipaba porque decía, pero como isto está en aberto na televisión para que as crianzas podan ver isto? Bueno, pues porque había veces de outro tipo tamén houve aí. Había sitio pos pitillos nas recreativas, sabes? Era outro mundo. Tamén, sabes onde tamén había para apoiar o pitillo? No chisme do papel higiénico nos baños. Tamén. E seguen facéndose, Increíble, Por favor, non fumedes. No, vale. exacto. Non fumedes. Non paga pena. Non paga pena. Bueno, e este dato totalmente innecesario foi para encher este tempiño que nos quedaba. Este tempo que nos quedaba, que estuvemos aquí falando de todo, pero xa casi non nos queda. Xa pasou, a nosa primeira vez. Temos aí o conta atrás xa. Que os pareceu esta primeira vez? Segunda, terceira, cuarta. Para o ano volvemos ou que? Home. Que vou dicir que normalmente gravamos o podcast os martes, non? Na terza feira. Sí. Hoxe gravamos no Pixel a feira. Bravo. É verdad. Quería meter este chiste antes de que acabase o tempo. Acabamos así xa. Pois sí. Sí, deixámoslo así. Pois sí, pois moitísimas gracias para todos por atender. Gracias a vos.
Saudiña. Gracísimas.